A área de neonatoloxía do Hospital Provincial de Pontevedra e a Editorial Calandraca únense para dar ferramentas ás familias para facer máis levadíos os ingresos dos seus bebés, para rolar coas palabras cando facelo non é sinxelo. Sabendo que o método canguro son moitas horas, os pais pasan moitas horas cos nenos, queríamos darlle unha ferramenta para axudarlle a pasar esas horas. Entonces, falando dos beneficios da lectura, a lectura é beneficiosa a calquera idade. Entonces, dixemos, pois hai que buscar algo que se aplique na UCI neonatal. En un curso que coincidín con unha enfermeira do 12 de outubro, demos forma a esta pequena iniciativa. Esta biblioteca de publicacións infantís xa está disponible para as familias, con libros escollidos con mimo para as primeiras idades. Son libros con esquinas redondeadas, con un material que se pode limpar, se pode desinfectar, despois se basea moito no ritmo e na rima, que é o que o neno neste momento máis acuna, por decir dun xeito, non? Son libros parecidos a Nana, son pequenos poemas que ademais teñen un fondo clariño, a ilustración ben definida, que tamén nos axudan na estimulación visual. Os libros convértense así nun recurso en momentos duros. Segundo os expertos, axudan a diminuir o estrés da hospitalización, á vez que reforzan o vínculo entre as nais e pais e os bebés ingresados. Tamén desenvolven a actividade neurolóxica dos meniños. Entonces, estar coa nai en contacto pel con pel, léndolle este tipo de contos cunha rítmica concreta, cunha sonoridade concreta, como vos explicaron antes cos libros, estimúlalle o neno, primeiro, a favorecer o vínculo coa nai, e segundo, a desarrollar as súas áreas cognitivas que ten que desarrollar por ser prematuro, por chegar antes de tempo, por decirlo así. E implica aos pais tamén nos coidados do recén nacido, en poder as familias, en que xa tamén lle das un rol tamén de cuidador, non só de visitante, de estar co neno. Iniciativas como esta xa están en marcha, por exemplo, no Hospital de Santiago de Compostela, tamén noutros de referencia fora de Galicia, como o Valdebrón en Barcelona ou o 12 de octubre en Madrid. Todo lo que llevamos de año aquí en el complejo hospitalario de Pontevedra, nacieron alrededor de 50 niños prematuros, ¿vale? Dentro de los partos que llevamos este año, que llevamos 936 creo que a día de hoy, que mira hace un momentito ahora las estadísticas, que bueno, la natalidad está disminuyendo, en cambio la tasa de prematuridad se mantiene y de hecho sigue nutriendo. A presentación oficial desta biblioteca foi hoxe no Hospital de Día de Pediatría de Pontevedra e completouse cun obradoiro práctico para as familias, con lecturas para bebés de 0 a 2 anos. Crear tamén unha pequena semente para cando estes nenos e os seus pais saian do hospital, continuar con este proceso lector de acompañamento e de un vínculo que xa se xera desde aquí, desde moi cedo.